Seguimos ahora na nosa contorna. Esta mañá o voceiro de Compromiso por Galicia de Bunxín pediu públicamente que dende o Concello se expulse dunha convocatoria para un posto de persoal fixo laboral do Concello tanto ao tenente alcalde como a súa muller. Ambos, segundo aseguran dende a formación, nesta lista. Eladio Fernández, concelleiro de Compromiso por Galicia de Bunxín, compareceu esta mañá en rolda de prensa para falarnos sobre a moción presentada polo seu grupo. Piden que o tenente alcalde e a súa muller sexan excluídos da convocatoria para ocupar un posto público neste mesmo concello, asegurando que é antidemocrático e, ademais, piden que se non o fan voluntariamente, que sexa o alcalde quen yo pida. Nesta moción que vou a presentar o próximo pleno, que é o venres, era o xoves, pero retrasa no venres, vou a pedir que públicamente o alcalde, xa que por o menos, xa que o menos que se lle pode pedir é que solicite públicamente e por escrito o teniente alcalde, ademais que fai uns días estuvo de alcalde, sustituto, fíxense ustedes, sustituindo ao alcalde, que o teniente alcalde renuncie a presentarse, tanto él como a súa señora. Por o menos, para non seguir engañando os veciños e os miembros da lista que se presentan voluntariamente e pensando que poden conseguilo, entonces o primeiro que ten que facer é pedilo. Se non o fai, entendemos que é cómplice total, é un cooperador necesario desta situación, por tanto é o máximo responsable. Actualmente o goberno nomeará o tribunal examinador o efecto desta convocatoria de dúas prazas laborais fixas en Bunxín. Para Compromiso por Galicia, que un membro do goberno opte a esta oferta prexudica a democracia e a veciñanza. Isto prexudica a democracia, prexudica os veciños, prexudica os que se presentan e tamén prexudica a institución de Bunxín. E a iso non estou disposto. O voceiro tamén se referiu hoxe ao tratado no último pleno, no que o goberno votou en contra de renovar o contrato para que os veciños de Vilela puidesen contar ca Casa Reitoral como local social, como o viñan facendo. Para Eladio Fernández, a solución está en redactar un novo contrato, xa que as cláusulas do rexeitado eran abusivas. Con ese contrato, tampouco estou de acordo, con ese contrato. Eu penso que non hai motivo para non facer un contrato de alquiler, pero pasa que me pareceu leonino. Nas cláusulas era tan exigente que eu dixen, hombre, a ver, con este contrato non, intenten ustedes falar con o bispado, que eu creo que se lle pode buscar unha solución, porque era tal a demanda que poñía, hasta poñía de reservarlle unha habitación, casi unha suite o cura ali, é dicir, na propia cousa, con luz, con agua, con tal, despois totalmente eran obligacións, obligado a isto, obligado a aquelo, pedir permiso, entonces, a ver, penso que non lle cobraban nada, non? Pero era un mantenimento tal e case absoluto como se entrega, en 50 anos hai un deterioro, tampouco se pode, porque, oi, dentro de 50 anos, se me pides a min que este como a cando faz as fotos, porque fixeron unhas fotos de todo, como cando me entregas, teño que facer unhas inversións. Entón, quero dicir que eu que lle dixen iso con este contrato, tamén evidentemente me parece leonino, pero penso que isto debían ser falado. O alcalde tal, le dixeron que non querían e tal. Bueno,